tres palabras que resumen perfectamente toda a trayectoria creativa de Carmen Domínguez. Para min serían paixón, experimentación e liberdade. A pintura para ela era un feito completamente apaixoado, no cal se emborcaba completamente, e iso o transmitía ao público a través da forza que se conteñen nos seus cadros, non? A través de elementos como a cor, a materia ou as formas, non? Color, alegría, luz, e esa era Carmen. Extrovertida, cariñosa, amante de sus hijos, de sus amigos. Iso é algo que a min me interesa moito na trayectoria de Carmen, como ela sempre estaba tentando levar a peza ou o cadro sempre a un punto máis aló do que xa tiña conquerido, non? Hemos querido plasmar sobre todo lo que es su época donde ella se sintió a gusto y se sintió caballo ganador. ¿Vale? Que es a partir del abstracto de los años 90, principios de los 90, hasta finales de 2010. ¿Vale? En esa época es donde ella realmente empieza a hacer todo ese tipo de obra y es donde ella se encuentra realmente cómoda. E logo a liberdade, non? Eu penso que tamén cada un dos seus cadros, Carmen Domínguez non se podía adscribir a ningún grupo, nin a ninguna corrente, nin a ningún movimento, non? Era pura liberdade, non? Pois digo, está moi ben montada, se fixe un traballo moi serio e, sobre todo, reflexa o que era Carmen, non? Unha muller cunha vitalidade extraordinaria, unha extraordinaria receptora de influencias, de sensacións, de motivación, de giros, de sonidos estéticos, e iso reflexa na súa obra. O Museo de Pontevedra se congratula, enorgullece dunha exposición como esta que trata de recuperar e de poñer en valor a obra de Carmen Domínguez, unha artista local, importante e recoñecida. É unha forma de recuperar a esencia do que é a cidade, a esencia da vida cultural na cidade e poñer en valor a artistas que non tiveron a repercusión que debían ter no seu momento.